Música, canto e baile tradicional encherán o Auditorio de Ribeira o domingo 14 de decembro a partir das 7 da tarde. A Agrupación Cultural Taume celebrará o seu tradicional Festival de Nadal, no que os protagonistas serán os máis pequenos. Os últimos anos o dedicamos máis á sección, digamos, infantil, non? Que son o futuro do folclore, da nosa asociación e da cultura en xeral galega. Entonces, bueno, pois este ano vamos a participar Taume, vamos a ter dous convidados, normalmente viñan un, pero este ano vamos a ter dous convidados, que van a ser a Asociación A Carrabousa de Teo e máis a Asociación Cultural Nos de Sobradelo. Dende o Concello animaron a veciñanza a acudir ao espectáculo no que tomarán parte preto dun cento de pequenos artistas. Para mí é unha suerte como Concellera de Cultura poder contar con asociacións como Taume, das que vimos tamén ao longo das semanas pasadas presentando as distintas actividades, porque para nós forma parte de un dinamismo que existe no Concello, que aporta cultura, aporta, en este caso, costumbres e, ademais, nos leva ao tradicional, non? Que a veces sempre non nos aposta tanto polo tradicional, e aquí tamén, en este caso, apostamos pola cultura tradicional. A duración do festival será de aproximadamente hora e 20. A entrada será de balde ata completar aforo.